A Xunta vén de presentarlle a FEGAMP, a Federación Galega de Municipios e Provincias, unha serie de medidas para combater conxuntamente a violencia machista e que o Goberno galego cederá os fondos que lle corresponden do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero ás entidades locais. O vicepresidente galego Alfonso Rueda apunta neste sentido que son estas administracións as que poden ter máis eficacia. A Xunta de Galicia ten claro que unha parte importante das medidas que queremos impulsar con recursos asignados á comunidade autónoma as queremos facer a través dos concellos, por moitas razóns, porque son, sempre se di, pero é que é certo, a administración máis cercana ao cidadán, porque están presentes en todo o territorio e porque levan tamén moito tempo traballando a prol de igualdade en prevención e loita tamén cando se dá da violencia machista. O presidente da FEGAMP, Alfredo García, cree que é un gran acerto que os concellos e as comunidades poidan ter competencias para traballar contra a violencia. É importantísimo que, sobre todo en Madrid, que foi Madrid quen decidiu que nun momento determinado que os servizos sociais e todo o que representaba os temas de igualdade non foran competencia municipal, parece que estamos no bo camiño para que todo eso se volva ao seu sitio e, polo tanto, sexamos os concellos en colaboración, que evidentemente este traballo ten que ser un traballo conxunto comunidades autónomas, concellos, pero tendo, lóxicamente, a competencia propia. Entre as novas medidas a poñer en marcha está un programa para facilitar aos concellos a contratación de mulleres vítimas da violencia de xénero e a elaboración dunha campaña de sensibilización común entre todas as administracións locais.